Benvidos a Corte do Director. Imos a falar do último James Bond de Daniel Craig e como é un tipo deprimido que apunta mal, que lle vai mal nas relacións e que por primeira vez, isto pensei que non o iba a decir na miña puñetera vida, pero vivín o suficiente como para ver morrer a James Bond. Así que vamos aló. Neste caso, por primeira vez, toman unha decisión na saga importantísima e é que os filmes están interrelacionados e siguen unha única liña temporal nas que as cousas que ocorren ao principio influen ata o seu desenlace como personaxe, algo que é, ante todo, unha boa decisión. Se a caída do muro de Berlín supuxo unha crise total para o personaxe de 007 con uns inimigos xa non palpables e unha situación xeopolítica que non lle interesaba a ninguén, a chegada dos atentados do 11 de setembro de 2001 supuxo un cambio xeopolítico que fai que agora James Bond teña un inimigo que perseguir. Non estamos falando de terrorismo árabe, estamos a falar dun medo e dunha cousa invisible que está a ameazar a cidadanía en todo momento e que a veces lle dá armas a outros terroristas. Outro elemento que influiu nesta saga, como xa vimos antes, foi toda a serie de películas de Jason Bourne, que era un espía que non usaba gadgets extraños, sino que se liaba a hostias coa xente e destrozaba o inmobiliario que houbera ao redor e que, se facía falta, usaba un bolígrafo para matarte. Pois o James Bond de Daniel Craig dice: non é tan mala idea que tire por coreografiar hostias de verdade e que tire por desfacer o mobiliario que hai ao meu redor. Todo isto resultou nun cóctel que fixera que todas as películas de Daniel Craig facendo de James Bond fosen boas? Claramente non. James, non. Joder. É raro que non fixera este chiste antes. Pensaches que... Ai, na miña vida... Ai. Todo comeza en 2006 coa adaptación de Casino Royale, a primeira novela de James Bond. E resulta que a secuencia inicial é brutal, está en branco e negro e vemos un James Bond que vai a onda a outro axente apuntándolle e dicíndolle entrégate, patatín, patatán, e el dille non me podes matar porque aínda non eres un doble cero, fanche falta 2 asesinatos acreditados para ser doble cero. Vemos un flashback de como se carga a 2 tipos con moita violencia e se carga esta xente e acaba esta secuencia co tema este da pistola apuntando, a sangre baixando e todo volve a estar en color, que é como queremos ver esta película. Os títulos de crédito son cartas da baraxa e unha escena estilo cómic onde cando hai momentos de acción os corpos se desfán en corazóns, picas, etc. Moi chulo. Esta película vai en torno a unha organización banqueira internacional que subvenciona terroristas e para pagar esas subvencións a terroristas organiza partidas de póker presencial de moitos cartos para xente con moitos cartos para pagar a esos terroristas ou algo así. O malo que é un tipo que ten o ollo tocado como nas pelis clásicas de James Bond, vai a Uganda a pedirlle cartos a unha organización terrorista que eu creo que Uganda non é un dos sitios que manexe máis pasta. Ao mellor diamantes e esas cousas, pero creo que non debe ser un dos sitios a ir como banqueiro a decir oigan, son un banqueiro, quero inversións. Se o entendín ben, o malo véndelle preferentes aos terroristas de Uganda. A Bond vémolo en acción vigilando a un fabricante de bombas e dícelle a outro compañero que estaba vigilando non te rasques a orella, que vai a saber que estamos vigilando. E o tipo, que fai cando alguén che di non rasques a orella, que faz? Efectivamente, rascar a orella. O tipo dase conta e inicia unha persecución frenética polo medio de chabolas e de unha cousa maravillosa que é subir por grúas e saltar de grúas en grúas rematando a persecución nunha embaixada onde James Bond colle a pistola e dispáralle a un contenedor de gas para matar a ese terrorista. Sí,
a escena é así. Eso enfada moito a jefa, porque a jefa dille que parte de que eres un agente secreto non entendes e o de andar a tiros nunha embaixada e ser grabado por unha cámara de seguridade non entendes que non o tes que facer. Vale? Creo que non entendes o teu posto de traballo, lle di a jefa. Total, que o banqueiro malo estaba facendo inversións en curto nunha empresa que ia ser o branco do atentado terrorista e así iba a perder moitos cartos gracias ao atentado terrorista e iba a gañar porque estaba facendo este tipo de apostas de criptobro na bolsa. Gran parte da película é unha partida de cartas onde primeiro vai perdendo, logo danlle cartos e vai ganando e como van ganando envenenao, entón marcha para o coche que ten un dos poucos gadgets que vamos a ver nestas películas e é un desfibrilador, si o gadget desta película é un desfibrilador, ponse o desfibrilador, volve a ter pulso, volve á partida, gana a partida, o malo enfádase, secuestra a chica bon desta película da que está completamente enamorado e, espera aí que tomo aire, ele e a moza son secuestrados polos malos, el non fala, non dá os códigos de apertura desos cartos que lle tocaron, cousa que enfadan ao malo, o malo pégalle nos collóns moi fuertemente, pero el non di o que pasa, entón morre o malo porque entra un axente e o mata e resulta que James Bond se retira a vivir coa chica Bond, pero era toda unha trampa, porque os malos secuestraran o novio real da chica Bond e estabanlle facendo creer que estaban en parella, pero a súa parella o que quería era o número para teclear e ter os cartos e darlles os malos e que soltaran ao novio secuestrado polos malos. Vale, todo moi lioso. Entón, el dá caza aos malos para salvar a muller que lle gusta, pero no último momento ela morre afogada en Venecia e ten que continuar a caza dos malos na seguinte película. Agora todo o mundo vai saber que morreu rañando más bolas. A seguinte película, Canto Sol Fai, é unha peli moi aburrida, pero que ten un inicio brutal e un final bastante divertido. Así que, bueno, vou vos contar un pouco todo. A primeira escena desta película é James Bond nunha persecución por unha canteira e por unhas costas con moitas curvas que podría ser grabado en Triacastela e que andan a tiros, bueno, o normal, desfais o coche inteiro, entra nunha sede oculta do MI6, abre o maletero e levaba un tipo que se levaba hostiando por todas as curvas e todos os momentos de dar disparos e golpes, ao que lle di, fin del trayecto. Sí, esa é a escena inicial e mola que te cagas. A canción de introducción está moi guapa e os títulos de crédito son area en 3D, o cal está moi guai. Hai toda unha liña argumental en torno a que o mozo da rapaza que lle gustaba a James Bond aparece morto, pero en realidade non era el. Tamén hai outra trama de James Bond facéndose pasar por outra persona e que a chica Bond desta película intente matalo porque é a persona que suplanta, pero que dura pouco, e en realidade esta película vai sobre un xeneral que pretende dar un golpe de Estado e a organización secreta dándolle apoio para que dé ese golpe de Estado a cambio dunhas leiras que están nun deserto. Pero hai un xiro de guión, porque debaixo dese deserto, debaixo desas leiras dese deserto, está toda a auga de Bolivia. A ver, non sei se o pillades. Debaixo dese deserto está toda a auga de Bolivia. Ou moi pouca auga teñen en Bolivia ou non entendo o concepto de deserto. E o que vos decía do final épico, ao malo, ao que odia moitísimo, deixo no medio do deserto con uns bidóns de aceite e unha pistola con unha bala. É dicir, ou se suicida ou intenta chegar á civilización. Non sabemos moi ben como, pero, claro, non dá. Entón, dicen que o atoparon morto e co estómago cheo de aceite. Bueno, non me parece unha vinganza moi pouco elaborada, a verdad. Logo veo Skyfall, para min a máis divertida da saga, pero como xa dixeron moitos youtubers antes, non deixa de ser James Bond facendo de solo en casa. A canción principal é da Adele, o cal sempre dá puntos, e ten unha das persecucións iniciais máis fortes da saga, na que acaba nun tren, usa unha excavadora para avanzar e parar os tiros do malo e é derribado por un disparo en teoría dun dos seus propios axentes. Así que tense que
retirar, bueno, non é que tiña que retirarse, pero el, joder, dice, disparastesme, fillos de puta. Entón, retírase e está, pois, por aí, bebendo chupitos, bebendo Heineken. Moi mal, moi mal, moi mal, moi mal. James Bond bebe Heineken e fai bebidas de chupito con escorpións e cousas desas que fai James Bond cada vez que se retira, como xa vimos na última película do anterior James Bond. Total, que hai un atentado contra o MI6, entón veo pola televisión, estea onde estea, e dice, vou volver, que houve un atentado. Regresa e fanlle unha serie de probas para ver como está físicamente e está cascado. De feito, fanlle unha especie de test de Rorschach e fanlle que mezcle palabras co que se veña pola cabeza ou algo así, non entendo eu. O psicólogo que sacou, ou a psicóloga que sacou, non me lembro, que sacou a plaza no MI6 ten unha metodoloxía moi extraña para filtrar a xente. Total, que nesas probas descubrimos que perdeu puntería e máis adiante veremos que esa puntería que perdeu, pois, non é bo que perdera esa puntería. Total, que cando James Bond é disparado, estaba intentando recuperar un disco duro que fora roubado que tiña unha lista de todos os axentes que foran infiltrados. Algo que non vimos, algo que non se enseñou noutra película de espías de outra saga mítica que na introdución sale unha mecha dun explosivo. No. Aparece un novo Q, que é un tipo nerd que se rí dos cacharros estrafalarios e lle dá unha pistola que lee a súa huella dactilar para disparar e ademais unha radiolocalizadora que lle vai a servir para ser localizado cando os malos marchen con el. O malo é Silva, un actor español que traballaba para o MI6 que tomou unha desas píldoras de cianuro que estaba caducada ou algo que non fixo moito efecto e lle quedou a mandíbula mal e ademais ten unha tensión sexual non resolta co señor James Bond. Total, que isto continúa porque James Bond di voulle facer unha trampa na miña casa natal en Skyfall e se xunta co vello que é o seu conserje da casa natal e máis M que lle vai a axudar, preparan trampas, en plan, sí, preparan trampas, en plan, solo en casa, veñen os malos e se enfrentan a eles e estou pa todo e M morre, fanlle un funeral e deixalle unha nota para que a seguinte película continúe argumentalmente esta. A escena épica desta película é cando o malo colle a muller Bond desta película, lle pon un vaso de chupito na cabeza e lle dá unha arma a James Bond e, bueno, xa sabemos que non apunta ben. Tamén ten o momento cambio de M, bastante importante, e que aquela muller, a xente que lle disparou a James Bond na primeira escena da película, dillo o seu apellido e chámase Moneypenny. Un gran guiño, un gran xiro e algo que me resultou moi divertido. Así que só me queda preguntarlle: ¿vais a render a tempo? Logo veo Spectra, a cal vin no cine e me resultou todo un suplicio. E como pode ser que me resultara todo un suplicio cando ten todo? Retoma a liña clásica de Spectra, temos a Christopher Waltz, bueno, como se pronuncie, facendo de malo maloso de número 1, e a verdade é que é un papel que lle vai a medida, pois desinflándose pola metade. A escena inicial é brutal. Empeza con James Bond no Día de Mortos, vestido de traxe, iniciando unha persecución e visualización, vai a matar a un tipo de un disparo, hai explosións, empeza a correr de edificios que se van caendo e sálvase porque cae encima dunha cama dunha casa que estaba caendo. Sí, moi absurdo. E me volve estar enfadado porque volveu a ser unha misión que non estaba aprobada oficialmente e el estaba en modo venganza. E, bueno, resulta que descubren que Spectra é unha asociación, non é unha asociación, é un sindicato do crime que está infiltrado en todas as organizacións. Como unha especie de ciga do mal. Bueno, nesta película estaba contando os minutos para que acabara. Resulta que a escena final é nunha ponte onde o malo, número 1, se espeta nun helicóptero e adquira a súa cicatriz ollo chungo característico
E Bond, en lugar de pegarlle un tiro e dicir mira, matei o malo, retírase coa moza a vivir aislado e a disfrutar de ter unha moza nova e unha relación sana por fin. Unha relación sana hasta que vemos a seguinte película que se chama Sin tiempo para morir, que empeza como aquela película clásica na que James Bond iba á tumba da súa muller a rendirlle algo así como un homenaxe e viñan os de Spectre a matalo. Pois a mesma escena, solo que lle botan a culpa a súa nova parella dicindo jaja, se viñeches aquí mirar a tumba da túa rapaza querida é porque a túa parella quixo que viñeras e nos avisou, entón fódete, ou algo así. Entón James Bond líbrase de todo mal, mira para a súa parella e dille mira, móntate a túa vida, non quero saber nada máis de ti, hasta que veñen os títulos de crédito e volve a empezar a película. Polo visto, nesta película ímonos cara á línea argumental de virus programados para acabar coa sociedade ou cunha parte da sociedade ben delimitada, curiosamente estrenada despois de que unha pandemia acabara con moitas persoas. Eu non son conspiranoico, pero penso que non tiñan un guión mellor, víronse en plena pandemia e dixeron pois poñamos un virus. Polo que eu entendín, nesta película hai un novo personaxe que quere acabar con Spectre e co malo maloso número 1 porque lle mataron a familia. Entón usa ese virus para acabar con unha asamblea de Spectre e logo, por algún motivo, James Bond tamén é infectado e ten que morrer porque se abraza a súa muller e sí, tamén me estou olvidando, ten unha filla ou un fillo, non me acordo, bueno, que se reproduciu e o ocultaron porque claro, estaban enfadados porque pensaba que a súa muller o vendera a Spectre. Esta película só merece a pena por unha escena que enfada a todos os fachas e é James Bond retírase e o título de 007 cólleno e danllo a unha muller negra a enfadar os fachas. Ahora James Bond é unha muller negra. Daniel Craig empezou forte como James Bond e acabou sendo un suplicio. Houberame gustado que explorase máis o son un tipo cascado que non apunta ben, que o odia todo o mundo, asocial e bebedor e que está completamente fora deste mundo. Pero, bueno, intentaron darlle un volco emotivo que tamén me mola, que teña descendencia e que teña un momento de vida feliz hasta que lo arrebatan vilmente. Eso quedou feo, señores guionistas. Matalo bien. Matalo cando de repente xa tiña unha familia e podía ser feliz. Mal. Mato cando está deprimido. Mato heroicamente para que Inglaterra prevalezca ou algo así, pero non lle des felicidade de repente e despois digas, non, é que non podes afrontar, non podes achuchar ao teu fillo porque o matarías, así que vai morrer aquela esquina. Si, a película acaba así, James Bond morre nunha esquina. Nunca pensei chegar tan lonxe. Moitas gracias. Se viche todos os vídeos de James Bond, moitas gracias por chegar hasta aquí. Estás incluso tan tolo como a min. Dadelle like, suscribide, compartide e todo eso que se di.